Compañeiras da auxiliar asesinada en O Porriño renderon unha homenaxe en Ribeira en lembranza da vítima e aproveitaron para alzar a voz contra a falta de protección que denuncian sofren a diario. Esta mañá a praza do Concello de Ribeira converteuse nun espazo de loita e reivindicación. Traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar, acompañadas por veciños e representantes sindicais, gardaron varios minutos de silencio en memoria de Teresa de Jesús González, a compañeira asesinada en O Porriño mentres exercía o seu traballo. Queremos desde aquí, desde Ribeira, expresar a nosa máis profunda consternación e o noso rexeitamento aos feitos ocorridos o martes, darlle a noso máis sentido pésame tanto á familia como aos compañeiros e compañeiras de OSAF do Porriño. A presidenta do comité, Alejandra Souto, fixo un chamado urxente ás administracións para garantir a protección dun colectivo esencial, pero, segundo denuncian, invisibilizado. Queríamos dicir e un pouco reivindicar que é moi triste que teña que pasar pois esta desgracia tan grande para pois que se visibilice e se nos dé voz para os feitos que están ocorrendo, que xa levamos anos sufrindo, levamos moito tempo xa dicindo que estas cousas pasan, entón pois que teñan que pasar unha desgraza así para que realmente se nos dé unha visibilidade, que se nos dé voz, pois é unha pena moi grande. As traballadoras reclaman protocolos de prevención reais e denuncian abandono por parte das empresas, concellos e Xunta de Galicia. Exixir desde aquí as empresas, a Xunta, aos concellos, a todos que empecen a mirar un pouquiño máis polo SAF, que estamos bastante abandonadas, e que necesitamos pois un pouquiño máis de axuda, de prevención, de protección, porque non a temos. Entón, pois gritar que basta xa de ser invisibles para a sociedade en xeral, que somos esenciais, que non se nos olvide, e que merecemos, creo, un mínimo de prevención e de protección para realizar o noso traballo como nos gusta, porque este traballo é de vocación, todas somos profesionais e nos encanta o noso traballo, pero en condicións dignas e sin medo. O acto rematou cunha carga emocional e un obxectivo claro, que esta traxedia marque un punto de inflexión.